Bueno, estamos con Anxo Noceda, que están ahora mismo protestando aquí diante do Rectorado da USC. Que consiste esta protesta? Esta protesta é continuidade das movilizacións que está realizando o personal da limpeza universitaria para rexeitar a pretensión de recortar a contrata da limpeza en valor d'1 millón de euros e o que suporía, polo que ten comunicado xa a empresa, un recorte do 30% das xornadas laborais. E estades pensando reunirse xa co rector? Se tivemos reunións non co rector, porque denegou reunirse con nós, e coa xerenta, na cal precisamente traslada a cuantía económica que pretende recortar. Se transmite evidentemente que non se vai a asumir e non se vai a admitir recortes deste calibre, moito menos cando o recorte que se pretende facer nesta contrata ascende a máis dun 15% do valor da mesma e pola contra o recorte no orzamento da universidade escasamente do 3%. Pensades facer algún tipo de protesta máis dura, incluso unha folga de limpeza? Está plantexado e acordado en a Asamblea de Traballadores outro tipo de movilizacións e mesma convocatoria de folga, que en todo caso o único que está pendente é o sinalamento da data.